E unha simple xestión para mercar un ferro de pasar industrial acabou converténdose nunha aventura empresarial inesperada. Un emprendedor coruñés regresou da súa viaxe a Santander con esa máquina, pero tamén con máis de 400 vestidos de noiva sen estrear e de firmas recoñecidas. Agora véndeos. Reyes. Estes son algúns dos máis dos 400 vestidos de noiva e a única diferencia que atopamos que os que hai hoxe en día nas tendas é que non son da última colección, aínda así conservan a elegancia e a calidade. O prezo, un prezo simbólico, 399 euros, e iso que hai algúns que non chegan aos 2.000 euros, pero outros pasan dos 5.000 euros. E esta, sen dúbida, unha oportunidade irrepetible para as futuras noivas galegas que se queren casar cun vestido de alta costura sen ter que rascar demasiado o peto. Elixir o vestido de noiva é unha das decisións máis complicadas durante a preparación dunha boda, porén agora as futuras noivas van o ter máis doado grazas a Brais, que adquiriu máis de 400 vestidos sen estrear e de alta costura e que xa ten á venda. O que costaba 5.000, o que costaba 2.000, van a ser todos en 399 euros. En todas as tallas, todos os estilos, pero eu penso que poderán escoller o que las estén buscando. Son modelos de coleccións anteriores que conservan toda a calidade, deseño e elegancia de firmas recoñecidas que Brais atopou sen pretendelo nunha nave de Santander. Fun a Santander a comprar unha plancha industrial para outro negocio que teño, e cando cheguei ali ao local, pois viña dun embargo, se había mercado nunha subasta, e a persoa non sabía moi ben que facer cos traxes. Entón, lle fixei unha oferta así a bote pronto e aceptou. Tivo que alugar un camión para poder trasladar todo o lote á Coruña, no que había máis que os vestidos de noiva. Cento e pico de noivo, camisas, zapatos, vestidos de madriña, temos de todo. Nos agora mesmo que temos unha conta de Instagram, que o nome é Las Novias de Palmero, poden buscalo por aí e máis contactarme por ese medio. Eu diría máis, estas noivas poden casarse con estes vestidos e despois vendelos ainda máis caros. Así que facer negocio estreando un vestido de noiva de alta costura sen gastar unha fortuna xa non é un soño imposible.